Bueno, presentamos onte e algunhas interviron todas as delegacións internacionais que están presentes no noso Congreso. Pero houve outras moitas que estaban convidadas e que, bueno, por distintos motivos, pois non puderon acudir, non? E mandan un saúda. Como son bastantes, non vamos a ler, non imos ler cada saúda de cada unha das organizacións. Simplemente vou nomealas por nome de chegada, o saúda, todas as organizacións que quixeran estar aquí, pero mandan as súas disculpas porque non puderon. De Cabo Verde, a Confederación Cabo Verdiana de Sindicatos Libres. Do Brasil, a Forza Sindical. A Confederación General de Traballadores do Perú. A Confederación Internacional de Sindicatos, CSI. A CVCSC de Bélxica. A CGTB de Bélxica tamén. A OGB de Luxemburgo. O WACMAN de Israel. O único sindicato israelí que traballa tamén con traballadores palestinos e palestinas. A CSN do Quebec. A CGT, Confederación Xeral do Traballo de Francia. A responsable de Relacións Internacionais de Comisións Obreiras disculpou a súa presencia. O Sindicato Trabal Suís da Suiza. O Secretario Xeral da Confederación Europea de Sindicatos. A Confederación Xeral dos Traballadores de Grecia. E, por último, a Federación Nacional dos Sindicatos da China.